Hola, hola, señoras, señores, último día do ano, son as 6:28 minutos da tarde e como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, sí, neste 31 de decembro tamén, o sea, imos dar o teléfono, podedes chamar, podedes comprobar que estamos en directo. Igual a nós nos gustaría estar na casa, pode ser. Pero aquí estamos, cociñando, como todas as tardes, para todos e todas vós. Por certo, seguídenos como sempre en @voltascoprato. Por qué? Porque aí, en @voltascoprato, temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan, dous auténticos artistas. Vámonos chamar con un fortísimo aplauso a Xulio Mato e a Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Bueno, no, pa' aquí, olé, espera. Ramón María del Valle Inclán, ¿qué tal? Ramoncho, hola. Estás guapísimo, Hola. pareces un famosísimo presentador que sempre das badalas. No, Sí, é que Ramoncho son, María del Valle é que son. Perdón. Bueno, como estades? Muy bien. Home, pues súper contentos, fin de A ver, ano. estou un pouco nervioso porque xa que non nos chamou a tele, non nos chamou a TVG para dar as badaladas, cosa que... Como non nos chamou? Non nos chamou. É para que estamos aquí. Bueno, porque nós vamos facer un ensayo. Bueno, pero... Vamos facer o é noso tan propio... importante o ensayo Correcto. como Vamos facer o noso propio ensayo do Voltas co Prato, vale? Das badaladas. Vale. Veremos como sai isto, vale? Sabe Vamos a Dios, intentar. sabe Dios. Estás preparado, Xulio? Bueno, ves super guapo, Ah, que sí. Ves de maravilla. Bueno, Dos trapitos. antes de nada, señoras, señores, nos falta a berenguela, non? É as uvas. A torre da berenguela, máis a campá. Papelito. Vale, estás preparado? Te doy as uvas. Sí, sí, Atención, atención, moi importante. Estades na casa, collede uvas rapidamente porque vamos a ensayar. Non temos tantos cartos como a produción de fin de ano. Pero polo temos tanto, as mesmas uvas. No, pero temos unha cousa. Nós temos o son das Pues 12 tampouco. badaladas. É un pouco pocho. Pero non temos nin os cuartos, nin a baixada do carreo. Non temos nada. Entón vou facer eu. Vai facer ti todo? Sí. Buah. As badaladas tamén van soar. Despois que non fai nada. Veña. Sales barato. Veña, primeiro vamos baixar o O carrillón. carrillón, exactamente. Son os cuartos, non? No, primeiro baixase o carrillón. Seguro? Eu creo que sí, non? É igual, ti vai baixando. Vai baixando o carrillón. Normal que nos chame. Vai Vai o baixando carrillón, vai o carrillón. Ora os cuartos. E ora, as badaladas. Qué rápido, vai. Veña, unha. Aí estamos. Aí está. Xa non sei cantar van, 5. 6, no, 5. 6. Vamos, Xulio. Sigue, Xulio, sigue. Acordade que hai que berrar feliz 2025. 11, queda unha. ¡Feliz 2025! ¿Qué pasó, Xulio? ¡Feliz 2025! ¡Ahí estamos! ¡Vamos! Vai o peinado de fin de ano. Bueno, creo que non estamos moi preparados, ainda para dar badaladas. Bueno, démonos de cada maneira, nós intentámoslo. Pero viñamos aquí para cociñar, queremos que pasedes unha boa tarde antes de hacer con toda a familia, que pasedes tamén unha feliz noite bella, e nós imos cociñar, E o qué? Atención, porque hoxe temos a unha persoa moi especial. A ver que nos trae Borja de Ribeira. Hola, son Borja, son amigo de Lucía, sonche de Ribeira, estou aquí porque eu en fin de ano non me complico moito a vida, simplemente fago rodaballos a lava a plancha e a ver se hoxe me podían dar algunha idea nova para innovar, xa que cambiamos de ano, non sei coller algunha idea nova. Venga, felices festas. Tuki. Tienes comendo? Que es unha Que só gostina? comeu dous. É que só comen dúas. Entón, Bueno, se comen. eu son as exprimo. Eu fago un mosto. Atención a isto. Igual non vos daste conta na casa, pero Xulio mete todas as uvas na boca, Sí, e porque- depois deuse a volta, tapouse ben para que non se viga na casa, moi educado. Claro. Moi educado. Se non é unha cochinada. Moi ben, No, sí. pues sabes por qué? Fatal. Porque teño paranoia con atragantarme. No, espera, pero mellor é Teño Lucía. moito medo a morrer. Mellor é Lucía. Sí, Lucía que tiña tiña- Perfecto, Tiñas aquí os conguitos, non? Lacasitos. Lacasitos. Sí, non sei o que era, non sei Que o non se era. pode Sí, decir marcas, pero Bueno, sei que lacasitos. eran como caramelos de chocolate, non? Algo así. Vale, moi cacahuates Que rechos as de uvas son chocolate. moi grandes, atragántome, non me gustan. Exactamente, quitou as uvas e meteu. Que aquí hai unha uva que parece Sí, son moi grandes. unha pavía. Bueno, que o amigo da nosa querida Lucía Borja de Ribeira, que ven hoxe aquí a día 31, que ya hai que agradecer que veña a día 31, sí. quería rodaballo.
Por rodaballo vai ter. O rodaballo vai ter, que é algo moi habitual nestas datas. Xulio, que vas facer? Pois eu vou facer un rodaballo cunha salsiña dun viño espumoso galego. Porque andamos sempre buscando salsas con cava, con champán, non sei, temos viños espumosos aquí estupendísimos, que sí que é certo que ten que ser un viño seco, non nos vale un semiseco, vale? Porque ya aporta dulzor. Ah, que sí. No, me cago, pues, pa un peixe o dulce a mí non me gusta. Ah, bueno, a ti. Entón vamos, no, pero me refiero, neste caso o rodaballo, que ten un sabor así moi característico, pues o cava casa moi ben, e vou facer unhas ameixas á tixola tamén con os espárragos trigueros. Platazo de fin de ano, Plato de fin de ano, sí, moi ben. Pois isto é o que vai facer don Xulio Mato, e Lucía Vázquez, con que vai sorprender ao teu amigo que terás que Vou conquistar? facer un rodaballo gratinado ao forno, gratinado cunha bechamel con gambas. Vale. Facilísimo. Quen teña un rodaballo pode facelo. Con bechamel, Eu con forno. gambas. Sí, Pinta ben, pinta ben, a ver Moi como ben, queda. moi ben. Bueno, Ben, Lucía seguro. teno bastante fácil porque vai o seu colega. Home, cago. Ai, non te fíes. Espero que sea imparcial. Veremos. Quen quere empezar? A ver, con que empeza? Empeza con ela. Empeza con Lucía, pois. Claro. Señoras, Ah, bueno, eu teño que señores, ir polo peixe. cociñamos rodaballo, no voltas co prato, quedamos con Lucía Vázquez. Vamos a preparar. Vou coller o peixe, vale? A miña parte. Estamos moi festivos. Ti pasa, fai o que queres, cruza por diante, moi ben, ala, No, veña. eu non cruzo por ningún lado. Viche que isto parecía que estaba enteiro, pero tiñamos unha trampa feita. Tirade Ahora vou por detrás. Veña. Bueno, quedade con nós, estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Recordade que nos podedes chamar, ao 664-483419, sí, podedes chamar. E imos coller. E ademais, outra cousa. Repartimos cartos. Ai, sí. Claro, Para os finalizar o últimos ano cartos do estamos ben, ano. Os últimos cartos do ano, así que, por favor, chamade, estade atentos e atentas ao que pasa hoxe no Voltas co Prato, porque vai estar a cousa moi interesante. Veña, como empezamos co rodaballo, Lucía? Pois mira, isto é fácil. Xa digo que podes vir a tomar o vermú e preparar este rodaballo, porque non ten maior Non complicación. tens que pensar moito, non? Non hai que pensar moito. Eso está ben. Imos coller e imos poñer o rodaballo aquí, os dous lomiños. A canto pode estar o rodaballo ora en Nadal? Ah, mira, xa ten Este é Xulio 16. o dato exacto. Sobre 16, máis ou menos. 16 euros o kilo. Sí, Pero este é de... É de cultivo, claro. De acuicultura. sí, señor. Sí, señor. Claro. Pareceme barato 16, eh? Sí, máis ou Para ser menos, salvaje, sí. Pois mira, este costou uns 40 euros e pesaba Todo 2 kilos, rodaballo, 90 pavos. 2 kilos 700. Carai, Carai, un don rodaballo, Un señor rodaballo. Un señor rodaballo, sí. Moi ben, entón, un pouco de aceite, poñémoslo na bandexa do forno, botámoslle un pouco de Un sal. poquinho de sal. Ajá. Vou botar un chisquiño de E pimenta. posa pel cara abaixo, non? Vamos poñer a per cara abaixo. Moi ben. Ole. Unha gotiña de aceite, pero unha gotiña na máis. E Hola. directos ao forno. Moi ben. Tempo, temperatura. Pois vamos a darlle a 200 uns 20 minutiños, 15-20 minutiños. Vai en 200 directo, graus, tens o que facer, vai en directo. Non En hai serio? trampa nin cartón. Pois vai ser xusta, Vas a acabar o ano aguardando maxia para o día 2. Ai, Dios, de verdad, O sea, vamos a acabar o ano pillaos para facer a túa receita, como a sempre. Vale, será. Como a sempre. Veña, deixamos a Lucía e marchamos con Don Xulio Mato. Fixade. Fixade. Estaba toda Galicia agardando este momento. Ver a Xulio Mato vestido de fin de ano. Vestido de persona normal. Pois aquí, está de lo vendo, e hoxe estará por Silleda deleitando a todo o mundo coa súa presenza. Ou non? Estou todos os días, es día. Bueno, pero hoxe vas deleitar a todo o mundo coa túa presenza. Eu xe igual non Porque deleito a va a estar- ninguén, porque hoxe va a estar guapísimo. depende do que me mandan Vas na ir- casa, vou para a casa ou vou por aí. Vas ir pola rúa e a xente vai ir Bueno, gritando. pois eu botelle Xulio. un poquinho de sal e de pimenta ao meu rodaballo. Moi ben. Vale. Porque parece tonterías é mellor que a faleu. É verdad, hai que ver mule, Bueno, mira, sal e pimenta, vale? Aceite, vámoslo marcar primeiro por lado da carne, despois por lado Tío, ao da piel. revés que ela meteu no forno por un lado da pel. Claro, pero eu que pasa? Que se lle meto primeiro por lado da piel, o que fai é encolle esa piel e retórceme, despois non me vai marcar ben a carne, vale? Eso é un truco, ollo dato de Xulio Mato. Eso, é de primeiro de marcado. Bueno, pero ao mellor a xente non se dá conta na casa. Bueno, pues está ben que o digas ti, que és divulgador. Claro. Adiante. Ollo dato de Xulio Mato. Ollo O dato. peixe, o rodaballo. Como non lle facer caso a Xulio Mato con esa cariña? Con esa camisa? Con esta cousa que ten aquí? Isto non sei o que é, parece. Con ese estilo, esa clase, esa elegancia. Te tendría que facer Bueno, caso. mira, entón. Poñei o peixe polo lado da pel. Primeiro por lado da pel, despois vamos a dar xa polo outro lado, Correcto, entón cebola. Mira, cebola. Vamos a cortar un par de ceboliñas destas medianas, nunha xuliana moi fina, vale? Vale. Porque ahora tan pronto saquemos o rodaballo aí, vamos desgrasar con esta cebola. Desglasar, que é a miña palabra
favorita. Joan, Sí, 2024. de feito é a única que aprendiche. No, aprendí máis. Que máis? Amalgamar. Amalgama, sí, señor. amalgamar. Esa debe ser a de estar. Sí, Vale, é vamos mellor a ver. amalgamar, Vamos a ver perfecto. como vai. Mira, xa está dourando. E expresións tamén, aprendí moitas. Cal? Fermosa cor dourada, Claro, ponte tranquilo. ponte tranquilo. Sí, sí. Esa aquí, non que sea gastronómica, pero esa é para a vida. Bueno, pero esas son para aprender, aí está. Bueno, mira, ves como ahora xa empeza a curvar? Ah, sí. Entón, Pero ahora como curva xa ten- menos, non? No, non é que curve menos, é que ahora xa non nos importa porque despois, feito se por estivera ese lado. curvado, o daría a volta non teríamos toda a carne na superficie da tixola. Vale, entón agora que marque aí un poquinho máis, mentras picamos as cebolas, é unha marcaxe moi rápida, como o lomo ves que non é moi grosso, Moi listo. Listísimo este home. non me luce, pero... No, hoxe estou Bueno, contento. cal foi a receita que máis te gustou este ano, Cañotas? Primeiro teríame que acordar de alguna. Bueno, home, pues a ver, onte houve programa. Pues, Era un tonte. tonte. A ver, si tivese que escoller unha... Os últimos canelóns que fixeches estuveron moi bons, Cales? Eran... Eso chivaroncho, seguro. No, non me chivaron. Eran canelóns recheos de que leva de centola, era. Pode ser. Sí. Ah, pois sí, igual, sí. o chupe de centola a mí gustou moito, Chupe de centola, ves? Eso está guai, Eso Mira, ves? foi de Está crack, marcadiño polos dous lados, ves? Moi A mí, ben. sobre todo, sabes que máis me gusta? Que moita xente nos diga que pa datas especiais como Noiteboa, por exemplo, que fixeron as nosas receitas. Eso sí que está guai, eso xa o contamos, Eso está a moi verdade guai, que... moi guai, non está Eu guai, sei que está outro moi día guai. Noite Boa pasou, sei que vai pasar hoxe en fin de ano, Claro, Sei que vai mira, pasar. estas son receitas super sinxelas tamén, que se dis, joder, vou meter o rodaballo no forno, pois igual no último momento, digo, pois vou non meter o forno como a Lucía, ou Sí. así. E agora vai desglasar, Mira, botamos un dente de allo ca piel, deixamos que se faga un pouco, simplemente que dore un pouquiño, Hola. aí está, que xa está a tixola ben quente. Sí. E metemos a E cebola para agora vamos a meter a desglasar. cebola, sin baixar o lume, Só que vamos a facer ahora un truquiño, que este é un truquiño que utilizan moitos orientais nesas planchas xaponesas, sabes que cociñan super rápido, está todo no seu punto, sempre a verdura. Estivecha unha vez? Pero os que son así redondos, guapos. No. No. Nesas planchas que tes... As tipo grandes, de- sí. Sí, pois nesas... É como fan iso. Eles teñen sempre aí un biberón que decía, que terá nese biberón, que terá nese biberón. Mira, botamos un poquinho de sal. E que teñen? Pois non teñen nada máis que auga. Entón van baixando a temperatura, No, ou que? entón o que fan, no? Simplemente o que fan é botan un poquinho de auga, tapan enseguida, e ese vapor acelera a unha velocidade vertiginosa a Ostras. cocción. Oye, o dato de Xulio, E desa maneira está vais hoxe, ir dourando. Mira. No, de momento non vamos a abrir para que nos axude o vapor. Está Esto- mesturando culturas. Hombre, Está claro. mesturando tradición. Estoy dando está voltas ao mesturando de prato. todo. Estoy dando voltas ao Como prato. se nota que está a 31 ten todos os coñecementos do 2024 na súa cabeza como un batedor agora mesmo, E el tamén. Eu tamén. Veña, vamos a deixar o xilimato e imos con Lucía, que hoxe está connosco, non voltes co prato. Veña. Eu non podo cantar, Como que non? porque cancela o programa. Ahora, como di ahora? Belén. Ah, perdés? Bueno, ahora, en Navidad. A ver, En Navidad. bueno, está ben. Bueno, a ver, como vai o teu rodaballo? Mira, Está no estou forno, facendo unha 20 bechamel. minutos? Xa temos o peixe no forno. Marquei un pouquiño os langostinos e agora estou aquí facendo a bechamel. Con algo, os lagostinos con algo en especial ou... Nada, aquí mesmo na sartén para aproveitar o que deixan na sartén. Para a bechamel, non? Exacto. Moi ben. Pois creo que chegou o momento de que veña o teu ilustrísimo amigo. Veña, Parece, quero chamar ti. veña, DJ Pois- Borgi. No, vete. Me tens que dar paso como yo. A ver, como se a ver. fores unha presentadora. A ver, hoxe temos connosco Oxe, a temos connosco a Borgi. Borja de Ribeiro. Que Hola, Borja, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ven por aquí, ven por aquí. Preséntasme a Borja en toda a televisión de Galicia. No, esto acaba de ser, teñes que dicir o nome, si queres, si lle echamos cariñosamente Xa está, Borja, Ana Julio, pero tens que dicir dónde tamén. De Ribeira, por favor. Por favor, onde vai ser, onde vai ser? Onde vai ser? Como a ela. Bueno, pois está connosco Torneiro. Borja de Ribeira, que é amigo persoal da nosa querida Lucía, e pediu no rodaballo, non Borja? Sí. Xa está mirando, xa. Pero aquí non está... Ah, está no forno. Está no forno. Este está no No, forno. Está no forno. Ti primeiro atende o pau de Lucía, despois vamos ver de Xulio. Va, non é... Contalle, Luchi. Teño o rodaballo no forno e agora estou facendo unha bechamel, o rodaballiño deslomado e vai ir cunha bechamel cos pouquiños langostinos por riba. E volo gratinar e Iso listo. que é noz moscada. Sí, noz moscada e un pouco de pimenta blanca. Bueno, ti como amigo de Lucía,
desfrutas das súas habilidades culinarias ou non é normal que cociñe para os amigos? Mi má, teño o privilegio e o lujo de que lle gusta moito cociñar, incluso no seu tempo libre, sí. Bueno, moi ben, eso está moi ben, Como se nota que ainda non somos amigos, Lucía? Que non me fixo nunca nada, ainda, Ai, ainda non provei eu tampouco nada desa famosa tía túa. Home, pero é miña tía, non é tua amiga. No, cociña moi ben, que non sabémoslo aquí no programa. E xa estuve comendo no seu local, ademais. Bueno, entón, vas facer unha bexamel. Que lle engadiches, noz moscada, pimenta branca. Branca, vale. O xugo dos lagostinos, estádelo vendo aí debaixo, vale, estábase vendo aí debaixo, así que moi atentos, se fai falta, aí está outra vez, se fai falta, colledes e anotades. Se tedes o libro do programa, hai algunha páxina en branco no que podes escribir algunha receita a maiores, Está todo pensado. Está todo preparado. Sí. Moi ben, e cal é o seguinte paso? Pois o seguinte paso, despois de facer a bexamel con calma e que non queden grumiños, imos de facer unha salsiña de aceite de oliva, allo e prisel. Vale, entón agora mesmo necesitas calma e tranquilidade e non queres que esteamos aquí molestando, Si podes ir por Xulio que o ves moi atarefado. Pues veña, vamos, Borja. Arrímate a Xulio, por favor. Hola, Borja, benvido. No, por aquí, Borja, por aquí, estás ben. Veña, contalle, Xulio. Mira, contoche, mira, Cañotas, o que che decía. Aquí estou pochando unha pouca cebola que, mira, en que pouquiño tempo, no tempo que te chamou Cañotas para vir, xa prácticamente está pochada, vale? Estou facendo cun lume medio alto, vale? Porque queremos que teña máis textura de frita que outra cousa, non só pochadiña. Xulio, ti crees que hoxe vas en desvantaxe ou non? Por ser el amigo de Lucía. No, eu confío en que non. Somos todos maiores, menos ti. Menos eu. Bueno, mira, ahora que teño aquí, vou enseñar, teño aquí unhas hebras de azafrán, vale? Que lujo. Vale, entón o que vamos facer é, vámola a tostar para potenciar un poquinho máis o sabor. Entón collemos este papel albal, papel de aluminio, que non se pode decir marcas comerciais, vale? Si, xa levamos 2 ou 3 marcas no programa. Vai, dixémosla casito solo, Entón, mira. Pero non digas máis. Entón, o que facemos é, subimos o lume a tope, con cuidado, vamos ter uns segundos por cada lado, e xa vas a ver despois como se transforma. Despois ule máis, non? Despois vai ulir máis, máis o sabor. en teoría vai tintar máis tamén, vale? Vai teñir un poquinho máis a nosa salsa. Aquí o que vai facer é, basicamente, Lucía vai facer unha bexamel e vou facer unha veluté. Unha veluté, pero cun espumoso galego. Que, se non sabes o que é, vou dicir porque o aprendín este ano no programa, é unha bexamel pero sen leite. Eso, Cuidado, que aprendi moito neste programa. Ótimo para intolerantes a lactosa. Correcto, é así. Bueno, Borja, tesme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para Ribeira sen probalas, de momento. Sen probalas. Home, isto pareces un pouco máis á plancha. Eu sei que as benchaméis de Lucía son moi ricas. Entonces, claro, nunca tuve o placer de probar nada de Julio. Vas ter hoxe o día. A día 31. Por distinto, encántame por Lucía, non por amigo, por diferente o que solo comer. O sea, que de momento por Lucía, non? Sí. Bueno, pues veremos que pasa despois. Pero está veremos que pasa despois. Feliz ano a todos. Feliz ano a todos. Mini punto de momento para Lucía, vouche pedir que vai a esa zona de sufridores, despois chamamos, vale? Veña, un aplauso para Borja, que está connosco na Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, señoras, señores, o último día do ano e rematámolo como vos galegos, con peixe. E non un peixe calquera, un rodaballo. Un dos mellores pratos que hai para o Nadal. A nosa costa destaca como unha das principais produtoras de rodaballo. Este peixe plano vive nos fondos areosos e con trasmallos, miños ou palangrillos van na súa busca aos pesqueiros. Pero ollo, que en Galicia tamén somos potencia en rodaballo de cultivo. Sí, somos o maior produtor de Europa con máis de 8.000 toneladas anuais. Só na planta de Xove, este mes, venden 350 toneladas. A acuicultura sostible é xa unha realidade. Grazas a ela, podemos consumir peixe a prezos algo máis económicos e, de paso, reducimos a presión sobre os nosos mares, que tamén é interesante, porque cada día somos máis. En fin, que hoxe cociñamos con peixe delicioso, a bo prezo resultón e perfecto para estas comidas de Nadal. Non me queda máis que desexarvos un feliz 2025, agradecervos todas as alegrías que nos destes no 2024 e que recibades que faz, Xulio. As alegrías. Cos seres queridos ao redor dunha boa mesa. Se queredes contarnos cosas, estaremos como sempre en @voltascoprato. Non sei se Xulio tiña algo que dicir antes de ir con Lucía, non sei se tiña algo. No, é que dixeche alegrías e dixen, bueno, pues vou me sumar a esa alegría. Ti eres a alegría do 2024? Eu levei moitas alegrías. Ti eres a miña alegría do 2024? Hombre, son o mellor que che pasou na vida desde 2023. Desde 2023. Veña, vamos con Lucía, vamos. Ai, Lucía. Vamos ao forno. Ixe dar unha alegría. Mira. Pero entón fixeches trampa. Non fixen trampa. Ainda non está. Ainda non está. Hola!
Imos Pero non agora. saques, muller. Sí, vámonos sacar porque ímolo poñer a bechamel por riba. Ah, hola. Sai ou non sai, Xux? Sai. Non te queimes, non Aí te vai. queimes. Non te queimes. Mira, ves, xa está. Mira que colorciño se colleu. Como che gusta decir, unha Fermosa cor dourada. Aí tedes, Que cor máis bonita, máis perfecta. Oh, con bechamel por riba de lagostinos, Cuidado. E Ostras, botamos Lucía. así. Ben de bechamel. Pero, teño unha pregunta. Dime. A bechamel botas ya toda ou gardas para despois ou como vai o cod? Non vai levar máis xa. Ah, vale, botas ya que te consideres, pero despois non Sí. lle botar máis, non? Non lle botamos máis. Vale. Bueno, Moi ben. este Ou sí. último momento, Nunca sabes, E ten ahora? cuidado, non te queimes. volvemos Ábrete ao aí. forno. Sí. Ábreme aí. Tempo e Veña, que temperatura para remata rematar só no isto. traballando. Para rematalo, canto tempo? 10 minutos, por aí. 10 minutiños máis, sí. 10 minutinhos, máis ou menos, Dai. Baixáchelo un pouco, Sí, baixei un Canto? Canto máis ou menos? Canto baixaches? Baixei como a 180. A 180. Temos unha chamada moi interesante. Aí sí. Sí. Quero saber que vai cociñar esta noite a mellor cociñeira de Galicia do 2024. Begoña Vázquez, que tal? Boa tarde. Ai, hola, Begoña. Vamos dar un aplauso a Begoñiña. A ver, Begoña, ti cociñas hoxe ou cociña a tua nai? Quen cociña? Non, Para non. mí, está? Sí, estaría ben se te escoitáramos, Begoña. Estaría... Traballo. Ah, traballas hoxe? Rodaballo. Ah, rodaballo. Traballo. Vale, como no, por que estás amado aí diante? A ver, muller. Porque non ven a Estás sendo... Hai interferencias. Begoña, está sendo un desastre esta conexión, No, Begoña. O sea, non pasa nada, si queres... Que exagerado. No, mira, vamos facer unha cousa. No, vamos facer unha cousa. Chama por teléfono, anda. Chama por teléfono e falamos contigo. Veña, un bico, ala. Que desastreño de conexión. Nós falando coa mellor cociñeira de Galicia. Pon internet. Me cago. Pero Con internet. Claro, é a mellor cociñeira, pero Non é a mellor de telecomunicacións. telecomunicacións. Non é a mellor de telecomunicacións. Non é a súa culpa, é certo. Bueno, veña, que máis vas facer? Ahora vou facer algo super sinxelo tamén, e que ademais eu isto teño sempre na casa e no restaurante sempre o teño de man. Un pouquiño de allos con un pouco de aceite de oliva virgen extra e prisel trituradinho e con eso decoras, pintas e Un das allo un perixil? pouquiño de un allo prisel, sí, así. Pensei que só lle chamaba eu así. No, meu sogro vale. chama allo perixel tamén. Allo perixel? Fai botes, e conservas un montón de tempo. Pois exacto, na nevera, conservas un montón de Vale tempo. por bistés, vale por todo. Pa o peixe, pa o biste, pa o lenguado, pa todo. Pa o que queiras. Pa todo. É unha maravilla, o allo perixel, sí, é unha maravilla. Está moi ben. Bueno, entón, vas botar un pouquiño de allo. Moi Aí ben, está. allo, perixel, Allo, aceite, canto aceite lle botas? Ui, foi aí Aceite. un con casca. non pasa nada. Vai para dentro toda a alegría, pouco. Exactamente. Ahora xa. De eso non morres, Non, ó. Se un todo pouco de- mal que tes é ese, Hola. vamos a collelo para cá, porque senón ainda vou facer unha desgracia para acabar o E ano. despois bátelo todo. E agora Sí. ímolo batir. Vale. E isto canto tempo pode? Porque moitas veces eu pregúntome, cando vexo ali o bote, A ver, isto na nalgúnas nevera... casas digo, canto aguantará iso? Isto na nevera, eu atrevo-me a dicir, so risco de que alguén chame e diga que barbaridade, que isto é prácticamente eterno. No, é que é unha barbaridade o que Porque aguanta. isto, na nevera, o aceite de oliva, que lle pasa? Se solidifica. Claro. É un conservante. Por iso, cando metes bueno, deixes un par de anchoas que non utilizaches, mételes ali e quedan sólidas. Sólidas. Sólidas de todo. Bueno, por veña, bate iso que marchamos con Xulio Mato. Aí vai. Allo perixel, en directo aquí, facendo na televisión de Galicia. Imos con Xulio Mato, veña. Hola. Xulio Mato vai facer unha veluté, Unha veluté que, mira, xa teño a ceboliña frita, Ah, que non te bota- poden esperar máis, porque entón se Xa, me xa. pasaba a cebola, vale? Entón botei ahora un poquinho de fariña, Ajá. vamos a botar aí este azafrán que torramos antes. Hola, moi ben. Vale, aí lo está. E agora vamos a ir botando poquinho a pouco este viño. Vale, vexo... Será Begoña. Home, pois a ver se é. A ver se chamou... A ver se a línea de teléfono lle vai ben. Home, sí, o que teñen Vamos a postes. intentar. Teñen postes. Begoña Vázquez, que tal? Boa tarde. Hola, que tal? Boa tarde. Ah, ahora sí, non? Hola, Begoña. Ah, é risa. Bueno, a ver, que vas facer rodaballo, non? Como? Como vai ser o teu rodaballo? Vou facer rodaballo.
Moita calidad, moi boa, Moita, home, cualité. Material, Como vai ser o teu rodaballo? Ao forno, Por á mira, plancha? si, vou non facer ao forno. A min gustaba moito ao forno. É moi sinxelo. Vale. Un pouquiño de... Bota de cava, Bego. O cava non, viño espumoso. Por si, tamén. A min tamén me gusta moito. Hombre. Un pouco de sal, un pouco de allo, unha guindilla. Ostras. E nada, así... Estás tomando nota das receitas, Begoña? Xa está, sí, estou por vendo. Estades guapísimos. Pero estás nos vendo de verdade? Estou aquí estou falando de verdad. con Valle Inclán. No, espera, que non está vendo de verdade. Pois pregunta de concurso, Begoña. Se non acertas, non volves o ano que ven. Así que moi atenta, Que ten cañotas na pajarita? Como? Que ten cañotas na pajarita? Non sabe o que ti. Que vai ter na pajarita? Unha cabeza? Ten un rollo de renos. Bueno, sí, vale. Moi ben. Sí que nos está vendo, Vale, é un cervo, non che podemos dar os 50, non che podemos dar os 50 euros, pero deixamos che vir o ano que ven, vale? Bueno, é rise, Home, que vai porque facer? sabe que vai volver. Home, claro. Sabe que vai volver. Bueno, Begoña, pasade unha feliz ano. feliz entrada no 2025, vale, xa sabes que te queremos moito e agardámoste aquí. Están os tres moi guapos. Vale, Están moitas os tres moi gracias. guapos. Veña, un bico Chao, para a Bego. familia. Como tedes que subas. Chao. Un bico Artai tamén. Chao. Adiós. Chao. Está a morir Artai. Chao. Bueno, Que mira. pena que non se lle vira Artai, que non se escoitara polos Skype. Foi unha pena. Foi unha pena, porque sabemos que o Artai tamén é superfan do Sí, programa, ó. claro. Sí. Bueno, Bueno, mira. Julius, Beluter. Cebola. Bueno, un poquinho de allo, aceite de oliva e botamos a fariña, vale? Ajá. O espumoso galego. E ahora simplemente que reduza un pouquiño e podemos botar caldo, se queremos, un pouquiño de agua como fixen agora, ou senón simplemente deixar que reduza, que evapore o viño. Que vai evaporando. E o azafrán, que andan por aí as pingas, ves? O que dixeches onte xa, que creo que foi onte cando dixeches. Non confundirá a xente, porque por moito que evapore algo de alcohol sempre queda. Claro, Por os claro. cativos e cativas. Eso é verdade, Por moito que nos digan, no, evapora o alcohol. Bueno, o alcohol evapora hasta certo punto. Sí, hai algún que queda. O Claro, residual. O residual. Eso. O que vai ter algún que usei mañá. Ai, O residual. oxe. Bueno, No, residual o mañá. residual é mañá. Mira, residual. aquí o que fixen foi abrir as ameixas antes, que agora separei aí. Nesa tixola saltei uns trigueros. Claro, que iso non o vi, aquí. pero as ameixas abríchelas así á tixola, simplemente. Claro, a tixola con un poquinho de aceite e Un allo. pouco de aceite e allo. De allo, nada máis. Vale. E agora vamos a ver se foi un poquinho a forza do viño. Que sí que se foi. Entón vamos a devolver aí o rodaballo. Pa aquí. Efectivamente. Pa que se remate de facer, Tengo non? un pintón eso. Ten bo aspecto, a verdade que sí, Ten moi Bueno, bo o aspecto. teu non, xa verás que pintaste o teu. Buah, primeiro, o sea, dixo irónicamente. Non se sabe, No, dixeron pero que me- No, Porque ela por vai eso estar dixo buenísima. irónicamente, pero de primeiras pareceu como que dicías de verdad. No, ¿Sabes? no. pero dixo Xa irónicamente, sabes que pero non. parecía como de verdad, veña. No. Voy a botar Vamos o deixar bollo a Xulio aquí que vai rematar Eso, na que súa se- pelotea que se vai rodaballo facendo e imos ver chup, chup. como vai o rodaballo do forno de Lucía. A ver. Eso non é unha pena que non o vixades os da casa, Vai ben. Si, eu creo que Non, nada, é máis, non lle vamos enseñar aos da casa. Para que queden hasta Esa o final cara do de ben ou programa. de mal? De que vai moi ben. A mí pareceme que vai ben, Vai moi ben. Non o podedes ver. Tedes que quedar hasta o final. Tens que dar hasta o final. E vai estar moi interesante. É así. E os enotros en pataca cocida, así que... É que facemos. Vou esperar polo rodaballo. Vale. Pois veña, marchamos con Borja de Ribeira. Vente con Borja, vente comigo, vamos con Borja. Veña, vamos para lá. Xa quedou aquí. Ti traballas Ponte ti deste lado, Lucía, ponte pouco. deste lado. Bueno, como sodes amigo, non te importará que traia a Lucía, non? Está aquí. Que vai importar? Bueno, ao mellor tedes algunha cuita pendente, non sei. No, un tiramisú. No, Ai, Dios mío, prometiches un tiramisú e non lle levaches. Pero teño no Está no maletero do coche. coche. En serio? Sí, Viñeches hasta o programa co... sí. Ti dice, é para a cea de hoxe? Ou é por mí? para merenda. Pa merenda. O para postres, despois de probar Sí, isto. pois non é mala idea, Non é mala idea. Se xa vai riceado antes de chegar á noite vella, vale. Bueno, contanos, a ver, como ves as receitas, porque... Que a verdade, Julio, cada vez ten mellor pinta, Sí, sí. Ese colorciño naranja que pillou, esas ameixas da ría, son menche, jopas, son grandiñas. Sí, sí, a verdade que son grandiñas. Eu estuve nos vendo aí e están bastante ben. Teño unha pregunta para ti, ti eres das persoas que comas uvas, non comas uvas... Eu como, Sí, pero todas, vas de unha a unha, todas unha detrás da outra. Pero un sempre- apuro que tampouco quero morrer. Por eso. É que hai xente que se apura moito. Eso vou eu. Hai xente que se apura moito. Pasouvos algunha vez que se atragantara alguén nas uvas?
Non. Que se para tragantara non lle pasara nada, evidentemente. Ahora, eu nunca acabo todas as uvas. Eso é imposible. Sempre me queda jugar uvas que acabo despois ao final, chuchu, Sí. e fago o Sabes truco de amigo que me Julio fai Mato. moita gracia? Mira, miña nai, por exemplo, fai unha cousa que é curiosísima. Ela come as uvas máis rápido que as badaladas, come as todas, e en canto as acaba, empeza a bailar e a celebralo porque lle parece que é a millor, sabes, comen dúas. Entón empeza, ai, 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 ai. Eu digo, mamá, dá igual. De que as comas, a ver, en teoría hai que comelas ao tempo. Non apurar. E ainda por riba, se as acabas antes, que mérito ten. Bueno, pues que como gañou. se entrara antes no 2025, sabes? No, pois é así, curiosidade da miña casa. E ti con que vas cear logo? Pois eu con a familia, Coa somos familia? unha chea deles este ano. Cantos sodes? Somos 14. Non ten máis xente, en Ribeira. Con cuñada e todo. Bueno, a tope, a tope. non é mala cuñada. Non é mala cuñada. Temos que ir ao forno, Lucía. Vamos. Sí, por veña, en 2 Veña. minutos chamamos, te vale? Veña, que está con nós, Borja de Ribeira. Vamos para, veña. Imos ao forno aquí de Lucía, vale? Feliz Navidad. Galicia, sigue con nós. Feliz. Ahora sí que podedes ver, Atención. Agora sí, Ollo con isto. Ahí Porque vai. Lucía Vázquez trae desde Ribeira un rodaballo con bechamel. Un aplauso para Lucía. Moi ben, Wow. Solo aplaudiron 2 persoas no plató. Eu tamén, Maravilloso. Eu tamén, Gracias, compañeiros e compañeiras. É que debemos estar 2 ou 3 nada máis aquí. Bueno, que maravilla, Wow. Vamos a ver como emplatamos esto. Pues rápido, eso sin dúbida. Veña. Rápido. Sí, sí. Hola. Vale, voy a pedir a Borja que venga a ver esto, por favor, porque esto merece un aplauso para Borja de Ribeira. Una máis. Borja de Ribeira que está aquí e xa pode ver esta maravilla gastronómica que está facendo Lucía, Que te parece? Que está quente. Ten cuidado. Como teña que comer Muy xa. bien. Ala, que pasada. Como un trociño pequeniño, Bueno, non che vou dar o aplauso porque xa pedí un aplauso e había 2 persoas na máis, vale? Entón vamos con Xulio. Veña, vamos para lá con Xulio Mato. Bueno, xa Xulio, estou. tes 2 minutos, No, xa estou. Xa Estou estás? rematando de poñer as ameixas. Vou botar Hola. agora un cordonciño de salsa. Hola, qué chulo, qué bonito. Claro, moi elegante. E queda un platiño, pues Pues así veña, hago un poquinho aquí sí que o vamos a intentar, vale? Querido público que está no plató connosco. Un aplauso para Xulio Mato. Vamos aí. Moi ben. Agora sí, agora sí. Aproveito tamén para ser 3. Ves, somos 3 agora. Vamos para lá, vamos probar, veña. Borja para a zona de probadores. Cada probador. Cuidado, E mentras tanto, imos repartindo cartiños. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. De que é a salsa que fai Xulio para o rodaballo de festa? Ai, que ben De cheo. viño espumoso. De Galego. viño espumoso galego. De que é, repetimos, a salsa que fai Xulio para o rodaballo? De viño espumoso galego. 664-483419. Chamade, Borja, cando queiras, podes probar, tentino non queimar o padalo o ceo da boca. Sí, a ver. E aí estamos, 50 últimos euros do ano. Chamade, Imos a Lugo Capital, a cidade da muralla. Tere, que tal? Boa tarde. Hola, buenas. Como estás? Feliz Navidad. Moitas gracias, igualmente. Como estás? Estás preparado xa para a festa? A ver, venga. Sí, sí. Ah, vale. Dicía, a ver. Pois veña, por 50 euriños, a ver se os podes gastar. De que é a salsa que fai Xulio para o rodaballo de festa? Home, un viño espumoso galego. Moi ben, aí está. 50 euriños que viaxan para Lugo para a cidade das murallas. Mandamosche un bico moi grande e unha feliz entrada no 2025, vale? Igualmente, Xulio. Ai, moi ben, Xulio, sí, Xulio. Bueno, Xulio, Un bico, Tere. A máis práctica. A máis Feliz ano. amiga. Xulio, a maioría. Ui. Veña, un bico, Tere, chao. Chao, niño. Chao. Pois imos alá, Borja de Ribeira chegou aquí xunta a súa amiga, pero veremos que é o que escolle. Ui, é moi difícil, Nervios, tensión, no Estamos plató. todos moi ricos. Atención, pero Borja... Pero esta salsa creo que a que lle dá o toque non é tongo, No. Pero vou por Lucía. Lucía Vázquez, bienvenidos ao día de hoxe. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade cora de... Atención. Feliz noite. Pásenlo ben, desfruten. Entren moi ben no 2025 e vémonos o día 2. Vale, picos. Chao.